Galicia vai seguir defendendo a legalidade na súa lei fronte aos recursos presentados polo Goberno. Este incremento, sin dúbida, ten que ver coa apertura das restriccións. Temos o mesmo número de pacientes, moitos xa de 35 anos. Tenemos de 39 anos. Acredítase que tamén a xente solicitar as autoridades locais competentes o peche dos espazos que a mesa hospitalaria se está estabilizando. Fago un chamamento aos mozos para participar nos cribados. Sin dúbida. Porque si a población vulnerable, o peor que pode pasar a un mozo é contagiarse. Cuarentenado e ás veces incluso ter que ingresar e presentar alegacións de oposición ao recurso de mínimo de cobertura ás actuacións do comité clínico e tamén para preservar os dereitos da ciudadanía ante enfermedades infectocontagiosas. Para Galicia tampouco se esquece o agradecemento do pobo galego a todas aquelas persoas que nos coidaron durante estes 15 meses ininterrumpidos. Nos sentimos moi orgullosos dese cuidado e tamén nos sentimos satisfeitos da súa profesionalidade ao longo da pandemia. O pasado ano, recordarán, outorgamos a Medalla de Ouro de Galicia aos profesionais da sanidade galega implicados nos cuidados aos pacientes da COVID-19. Pois ben, hoxe o Consello da Xunta decidiu outorgar a Medalla de Ouro de Galicia 2021 ao personal do dispositivo de vacinación que ven operando na comunidade autónoma. O pasado ano, digo, honramos aqueles que nos cuidaron dende o primeiro instante e entendemos que os profesionais que nos están axudando a sair ao final do túnel a través da vacinación merecen un recoñecemento por a súa laboura profesional, rigurosa, sistemática e certamente salientable desde o punto de vista de éxito logístico e de organización. Queremos que o vindeiro 24 de xullo se recoñeza o dispositivo de vacinación modélico que implementou o Servicio Galego de Saúde e, en definitiva, todos aqueles forzas e corpos de seguridade xunto cos resto de informáticos e persoal de logística que acompaña en todo momento a miles de persoas que están vacinándose de forma diaria desde fai meses. Dende finais do mes de decembro, recordarán que se vacinou por primeira vez a señora Nieves Cabo. As 3 semanas despois se converteu na primeira española inmunizada frente a COVID-19. Levamos unha media de 3.000 vacinas, 3.000 personas diarias e mañá chegaremos aos 3 millóns de vacinas dispensadas. Máis de 1.750.000 galegos teñen pasado xa polos distintos centros de vacinación e teñen sido un exemplo de eficacia e resposta ao personal que os atende. A día de hoxe, Galicia ten, como digo, máis do 70% da población vacinada cunha dose e o 54,1% da población diana completamente inmunizada. Por tanto, a todas as persoas que colaboraron nesta campaña e que siguen na campaña, queremos outorgarlle a Medalla de Ouro da Comunidade Autónoma. Por citar algúns colectivos, por suposto, os equipos especiais de enfermería que dirixen e coordinan todo o proceso. Os equipos de citación, claves nun sistema tan complexo e novidoso. O personal de enfermaría, de xestión e celadores que organizan o sistema nos distintos puntos de vacinación. O personal sanitario implicado na farmacovigilancia e nos posibles efectos adversos. O personal encargado de deseñar os sistemas informáticos e digitais para organizar a campaña de citación masiva, os sistemas de rexistro e a expedición do certificado COVID. Os encargados da logística e do reparto de vacinas, os traballadores de servicios de admisión e de resolución de incidencias, os profesionais de microbioloxía e investigadores, os empregados dos recintos que se usan para puntos de vacinación masiva e os policías e voluntarios que colaboran na organización. A todos eles, o Goberno de Galicia quere poñer de forma solemne o seu agradecemento dunha forma explícita, como digo, na Medalla de Ouro de Galicia 2021.